Estamos, polo tanto, ante un volumen que recolle o ADN do Camiño de Santiago, ou que é o mesmo, unha excelente radiografía das raíces de Europa. Isto é o que recoñece a UNESCO, o incorporar o Códice Calistino custodiado en Santiago e todas as súas copias medievais o registro da memoria do mundo. Este volume imprescindible pasa a estar o carón dos documentos máis importantes da historia da humanidade.